pa xentiña da boa. Catro. Oxe, catro. Encarguei... Ahora vos conto. Conto vos agora. Encarguei un bolo de pan a veciña. Ay, estaba dando yo ok antes de prender. Ok, vale, función de cocción. Ok, ven. Cha-cha-cha, convencional. Vai, pan. Vou torrar pan. Unha torradiña de pan. 200 non máis abaixo. Quero que quede crocantiña. Aí está, 180. Perfecto. 4. E hoxe son 4, Hoxe non engano. Outro, digamos, son 4 ingredientes que é o que vamos a vender a manduca. Despois, o resto, digamos, que son especies. Unha pataca. Uns ovos. Unha torrada boa de pan. E uns níscaros. Te encarguei o gran Rafa Durán. 4, porque o allo, o perixil, isto é tomiño, isto é unha trufa, é trufa negra que veñen en conserva. Oe, non é igual, Ca trufa esta que coñecemos e tal, ou que tan publicidade que tan cara, non? Pero de verdad que está moi, moi, moi ben. E con estes níscaros, con estes 4 ingredientes, estes níscaros, as patacas, isto vamos facer un pratazo. Podía complicarme a vida cos níscaros, facer miles de cousas, desde facelos ao forno, estufados, guisados, os teño feito en papilló tamén. Primeiro marcalos, ves, e despois en papilló. Bueno, podes facer hasta crema, con unha cremilla tamén de níscaros espectacular, moi rico. Pero vamos a facer a receita e que tampouco caen tantas veces, polo menos nas miñas maos, non? Os níscaros. Supoño que nas vosotras, pois tampouco. Así que imos a disfrutar con esa receita que eu creo que é global. A que non lle gustan os ovos con patacas fritidas e uns níscaros aí á prancha. Imos aló. Donde andará o gran Rafa Durán apañando neles, non? Apañando el ou pedindo que lle apañe outro para el poder despois repañalos. A ver que nos conte este gran home, Rafa Durán, donde estás, compañeiro? Hola, Xoán, que amigo. Oído en cambre, chef. ¿En sí, cambre? Si queres cogomelos, eu veño onde están os mellores cogomelos. Uns cogomelos que xa quixeron os pitufos. E falando de fungos, ábrese o telón e vense a dúas trufas enfadadas. Como se chama a película? Trufas Tufurius. Presento vos a José Manuel del Río, da Asociación Micolóxica Andoa de Cambre. Como estás? Moi ben, moi ben. Eu estou alucinando contigo porque xa vin como recollo estas e a capacidade e o superpoder visual para identificar entre a nada. Claro. Bueno, é que nós normalmente agora vimos para recoller para comer, realmente. Entón, as que temos aquí son moi facilmente identificables. Todas comestibles? Todas son comestibles, as que hai aquí. A máis abundante polos piñeiros galegos é esta. É moi fácil identificar. Isto é un níscalo. Vale. Hai moitos tipos de níscalo, Pero este tipo é facilmente identificable porque o cortarlle o pé segrega así como un látex naranxa. Ah, mira o dedo, sí, señor. Ou vermello. Totalmente. Os vermellos ainda son millores. Vale. Que é outro aquel que hai. E a parte desto, pois temos tamén este outro, que estes son boletos. Os boletais, en vez de ter láminas como teñen estas, o que teñen son poros por debaixo. Ah, amigo. E esta é a zoa, a zona, que ten as esporas. Por iso utilizamos sempre unha cesta ou seteiros para propagar as esporas polo monte e que facer un pouco de sementar, non? De sementadores, en xeral, entendes? Porque o que sí vexo cando as colles do chan é o mimo e que ademais volves tapar e deixar todo como estaba, claro, como se ali non pasara nada. Eso sai un decreto de Xunta que di que non se poden cortar, que hai que arrincalas e deixar o micelio, que é o fungo real, deixalo como está, para non estropealo. Arrincalas do pé, non do tallo. Do pé. Do pé. Cuidado, que isto aquí chamámoslle pé. Tallo chamanlle os das plantas. Vale, porque isto non é unha planta, non é un vexetal. Non, isto é un fungo. É un fungo.
Non un vegetal, tampouco un animal, é un fungo. Cantas cousas estamos aprendendo nesta chegoa. Moitas, moitas. Mima. Xoanqui, valenche, non? Hombre, como non vai valer? Pois aí te os mandamos, ainda que me dan pena, vou a quedar por aquí a aprender un poquinho máis de José Manuel. Graciñas, sí, da gusto. Bueno, cando quirade, estamos abertos a todo. Recordadevos que a Asociación Micolóxica ten máis de 180 persoas, máis socios. Pois todos a ver o Tachebo e a aprender a receita que faga o Xoanqui, que seguro que non será a derradeira. Graciñas. A ver nada. Moitas grazas, compañeiros, que ben. Non, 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 non. Oxe, a asociación, os integrantes, non vou sorprender que a receita para nada, para nada. Esta receita de hoxe é máis ben para animar ou eses que non comen cogomelos, que non comen fungos e tal, para, eu que sei, entrarlle polos ollos. Por os ollos, porque, ademais, con esta receita está garantizado o seu sabor. Xa dixen as diferentes formas de integralas. É dicir, hasta, mira, fai 2 anos fixen unhas lentellas cunha variedade de cogomelos. E quedaron fantásticas, e que é riquísimo. Pero esta, hoxe non. Non vou sorprender, o que sí quero animar a xente que ten un pouco tal cos cogomelos, é dicir, esta é a forma. Probade esta receita e despois seguimos falando. De acordo, aquí estemos, moi contentos, 4 ingredientes, bueno, aquí pues, vai disfrutar, oxe, sacamos tixola, nada máis, non hai tarteira e tal, disfrutan con todos, pero que os xóvenes, xa sabes, non? E donde hai unha tixola aí saltando, que les quite calquera outra cousa. Moi ben, comezamos, imos a facer o seguinte, imos a facer unha pataca palla, esa pataca non lle imos a quitar o almidón, vai a ser a base do noso prato. Enriba, vamos a poñerlle unha torrada que imos a aromatizar. Por suposto, non hai un ovo frito, que é o que vamos facer, un ovo fritido. Non pode haber un ovo frito sen un anaco de pan, non? Bueno, pois ese anaco de pan tamén vamos a traballar con ele. E despois, con esta virguería que temos aquí, o que imos a facer é retirar o aceite da pataca palla, allo, perexil e saltexar. E con iso, despois ao final, imos relar un pouquinho desta trufa negra por riba e temos un pratazo de primeira categoría. De domingo, Con tixola. Comezamos? Veña. Pataquiña. Para dentro. Están aquí os dous pegados un con outro. En un dado. E vai. Vale. Aí vai. Xa estemos feito ca mandolina. Hoxe vai sin mandolina. Non todo mundo ten mandolina na casa. E dice, bueno, home, esas patacas palla... Oye, queres facer doutro xeito? Vale, facedeos. Pero sí que é importante que sepades como se fai tamén deste xeito. Por que? Porque é moi agradable, moi rica. Non quitamos o almidón da pataca. É un xeito máis, que para iso estamos aquí na tele, non? Enseñando os diferentes xeitos que hai de cociñar a cantidade de produtos que temos aquí en Galicia. Xa levo máis de 500 programas gravados, Non sabedes a sorte que teño, non sabedes o agradecido que estou, porque non todos os cociñeiros teñen oportunidade de que todos os días chegue a súa cociña un produto diferente. Moitas veces en moitos restaurantes, en moitos sitios, nosotros na Marola, eran cartas abertas porque traballábamos moito ca tempada. Pero sí que nas elaboracións e demais, imos a lavar. Pois era o mesmo xeito, é dicir, o chimichurri de peixe que facíamos, non? Eso, pois era o mesmo chimichurri cando había platija, cando había linguado, cando había, por exemplo, os peixes planos, cando había o bacallau fresco que poñíamos tamén, levabas a salsa, eso pasa nos restaurantes, repites e tal. Que pasa, é moi bonito, moi, moi, moi bonito. Este tipo de, a min, desde logo, este programa é onde tens a oportunidade de traballar cada día con un produto diferente. Donde se veu eso? Eso o faz aquí ou non eres capaz? Eu non seria capaz de facelo na miña vida. Eu non podría andar por toda Galicia así, buscando o produto, buscando o produto por toda Galicia e tal, cada día con un sitio diferente, todas estas historias. Non sería capaz. Entón, pois,
estou moi agradecido a todos estes productores, a toda esta xente que nos recibe, que reciba a Rafa Durán. Rafa e o equipo de exteriores ven para aquí dicindo ai, o contento que está a xente, que vayamos por ali, de verse despois aquí na televisión, como preparamos as súas cousiñas e tal. Como agradecidos? Agradecimos estamos nós. De verdade, eh? Agradecidos estamos nós. Eu o primeiro, sacando o peito por estes productores tan, tan interesantes, xente que leva facendo as cousas durante toda a vida, xente innovadora, que comenzan agora a facer. Bueno, Pataca Palla, moi fininha. Amau. Aí. Vale. Como facemos, Amau? Queda así e xa a temos. Vedes? Non é outra cousa. Así moi fininha. Cal é a historia aquí? Este almidón é ouro. Vai nos facer pegar e vamos facer unha torta. Unha torta base de pataca, xa veredes. Palangana. Adentro, aí. Vamos reservando. Veña a siguiente. Vaimos. Moi ben. Veña, para esta receita, eu penso que ha de chegar, eh? Vale. Veña, desfacemos así un pouquiño. Toda a pataca. Eso é. Mira, aquí non chegei hasta arriba de todo. Está fora. Bueno, para facer esta, chéjame. Moi ben. Esta para atrás. E reservamos. Perfecto. Un trapiño. A táboa para ter a lista. Moi ben. Comezamos poñendo aquí o fondo de aceite. Para fixir a pataca. Este aceite, despois, me irán de parte, a maioría, solamente vamos quedarnos con moi, moi, moi pouquiño. Evidentemente, sirve para máis, eh? Non o queimamos e sirve aquí para freír os ovos. E, por suposto, sirve para seguir traballando con él. Entra má risa porque digo, mi madriña, ven aquí. ¡Oi, mira, aquí ven a panceira, encargello pan! Aquí veño, eh? Encargello pan a veciña, mira, mira. Oye, viñeches puntual, eh? Eu fajo os encargos. Moi ben, pan de cea. Sí, señor. Un dos milloriños. Mira, pai, que molete. Oh, que rico, eh? Que bo, sí, señor. Un dos millores. Bueno, que non se me enfaden... O resto de Galicia. O resto de Galicia. Porque non podemos mencionar incluso outras zoas. Non. Porque eu, si miro... Non, porque eu son dunha zoa moi... dunha zona moi panadeira, tamén, eh? Tamén. Tamén. Eu tamén. É caitá. É que en toda Galicia. En toda Galicia se come bo pan, pero bueno, este tamén, eh? De que zoa eres, tireña? Vamos a cantar. De Carballo, en Carballo, de Carballo hai moi bo pan. O piso de Neda. E había festa do pan, antigamente. O pan de Neda. Había... Sí, é o pan de Neda, é o pan de Cea. Bueno, somos moi panadeiros, o de Boebre, mi madriña. Os galegos, sí. Oh, en calquer sitio, sí, mi madriña sí. Querida. Na casa mía tamén éramos moi panceiros, eh? Sí, pai, eu dende cativa. Non choraba o jasto do pan, eh? Non. Non choraba para nada. Igual, eh? Pero mira, agora ainda quedan as típicas panaderías que fan os palitroques estes así larguiños. Bueno, que eran... Queda alguna, queda eh? Alguna, que era o doce noso de cando éramos paquetes. Sí. Verdad, nos facía máis felices. Miña nena, cando imos algo, xa botou olle a ver se lle dan o cacho. Un palote, ese, sí, un palotinho é dano, eh? Que guai. Sí, sí, sí. Vou te poñer a traballar. Espera un segundinho bueno. Que vou a por unha fonte aquí ao forno. Ah, moi ben, moi ben. Xa verás. Porque, ademais, eu non sabía que ibas a traer os níscaros, tal cantidad de pan. A trufa, pero imos aproveitar, imos facer receita, imos dar unha idea. Ah, vale, moi ben. A ver que che parece. Moi ben, pois ti dime, que mira, fajo, loxo? Collo coitelo de serra. A ver, este popán. Collo coitelo de serra. E por aquí, córtame unha corrada, unha rebanda. Aí está. Unha rebanda. Unha rebanda, mira, pai. Aí, sempre. É sempre, millor de serriña. Aí, de serriña. E ora, por aí, unha rebanda así. Aí dun centímetro. Aí, por aí, vai ben, perfecto. Como esta. Moi ben, como sí, coitelo de jorda, xa. Como coitelo de jorda, moi ben. Aí na táboa. Moi ben, Xoanqui. Vamos a cambiar papel, déxeme unha saia. Que gordiña. Vale, pois pues esa vale, esa ven para aquí, esa vamos poñela aquí. E agora, esta
Isto é algo que fago moito na miña casa. Espera, que vamos a quitar este daqui, así non nos molesta. Ese. Este, okay. Este vai para despois. Moi ben. Isto vai con tres torradas. Porque isto... Sí. Sabes que fago eu moitas veces na casa, o que fago, cando, sobre todo cando me sobra así unha cudia de pan, ou sobra unha barra, ou unha cousa así, para os cativos, o que fago é, corto así, cada centímetro fago corto, pequenos. Despois, do outro lado, como rombo. Ah, vale, xa sei. E despois, pinto por dentro con allo e perixil e boto de queixo. Vou mirar a ver se teño un pouco de queixo. Ai, moi ben, ai, xa vou facendo. Vai facendo. Eu fago torradas clásicas, podes co almorzo. Aquí o tema, non cheges abaixo de todo. Aí está, sí, así. Ah, perfecto. Ui, tío, se faxeches alguna vez. Home. Mija. Vou a ver se teño un anaco, que teño que... Creo que teño unha cudia aí pequeninha. A ver, a min papar justamente. Ti non sabes cando che queda aí o queixo? Que queda o queixo, que nos... Que facemos con esta cudia? Claro. Aquí vai. Ah, moi ben. Estaba agora mirando se pensando, peche. Pero se faja así. Ti xa verás. Ti xa verás. Non, porque os así. Corto. A ver, vamos. No. A ver, como cortaches? Déxame ver. Mira, cortei en diagonal. En diagonal? Bueno, pero... Agora como fago? Non, ai, pasa, non, así. Non pasa nada. Non, faja así, e xa non nos corto, claro. Efectivamente. Ai, o fai así. O aceite, sí, vale. Sin chejar abaixo. Sí, efectivamente, agora vale. Faja así. Mira, e con isto. Vale. Boa, xa me estaba liando, eh? Xa te estaba liando. Xa non sabía de que lado iba o corte. Que está pasando aquí? Aí está, oh. Pois con esta cudia, agora, estes recortes que quedan aí, este trozo de queixo que é a vergonza do galego. Sabes que pasa? Os que somos panadeiros, claro, facemos esta e chupamos os dedos. Que de verdade. E eu que conste que eu tamén o pan duro, fajo así torradiñas, vai na tostada ou na sartén, tamén, con un pouquinho aceite, wow. E almorzando está justo, eh? Eu tamén. Veño. Mira como recende, compañera. Oi. Mira isto. Rico, vale, vale, eh? Pois puñémoslo aquí. Rico, máis, eh? Que máis dís? Así. E ora, así. Por aí, polos ocos, donde te pet. Home, que sexe un pouquinho alternativo, vale, non? Vale, así, eh? Así, va, vale, perfecto, veciña, perfecto. Vaxe metendo... Espera, non metas o dedo hasta que eu acabe. Non. Agora vou metendo por aquí os vas liscos. Vas metendo por aí os liscos do queixo que teñas. Queixo do país, queixo de tía, queixo Argarcio Ulloa, queixo do Cebreiro, do que queiras. Home, este cun de tetilla... Isto ino facer unha casa. Oi, pois con madrina. Este, cuidado, eh? Nós somos os tres moi panadeiros. Agora metendo por aí, como ti deixas. Eso, eh? Aí está. Ben, nós, o que imos a facer é vir para aquí. Coller... Un chisquiño de aceite de oliva. Ese pa aquí tamén. Sí. Bueno, vinte enredar, que este non era... sal. Non era, esto non era receita. Por eso, isto non era receita, vinte enredar. Bueno, pero enredas ben. Sí, meto pa dentro. Ai, ben pa dentro. Meto máis pa dentro, sí. Ah, sí. Vale. Home, se asoma un poquinho non pasa nada, pero... Que pero se desfaja por aí por dentro, si vais a fundir todo aí dentro. Todo, por eso. Eso digo que vais a ver iso. Mi madriña. Mira, botamos de aquí o como queiras, eh? Pero isto é un pouquinho, pode ser do urego, ou de tomiño, ou de sí. A erva que queiras. Vale. E agora, o que vou facer é... O urego da casa. Tenho que traer, ó, tamén. Tenho o urego. Tamén o tes? Sí. A planta, bueno, xa tes ti ali tamén. Sí, teño un pouco. Teño... Pero seguro que tes ti máis, é máis rico. É moito, que veña encarjada. Digo, bueno, tens que vir carjada algún día, non? Non costa perpaneiro. No, claro que últimamente, sí. Xa o bolo de pan, tens mo que dicir canto é, hai que compartir, home, entre veciños. Compartir, entón non mo vas a cobrar o bolo de pan? Mo deixas así? Non, non, veña. Ai, non mo cobras. Non te preocupes. Mira, escondino todo. Ai, xa non se sabe que hai queixo. Aí está, espera un segundiño que agora vamos a facerlle isto, mira. E agora untámoslo dese. Esta torrada tamén a untamos deso. Tamén. Ah, moi ben. Tamén. E que esto iba... Untámelo aquí dentro xa, poño aquí dentro. Mete aí dentro, efectivamente. E que isto o tiña pensado facer con esa torrada. Que pasa? Que ahora, cun anaquiño de queixo que temos aí, aproveitamos o calor do forno, esa cudia de pan, e aprendemos eso tamén aproveitas. A facer, damos algunha idea, non? Con ese pan. Isto é cociña de aproveitamento, claro que sí. Claro. Eu tamén, aproveito así todo. O outro día falamos de aproveitar a froita nos batidos. E despois acordoume a min, sabes que faz que eu tamén? Dime, conta. Aproveito a verdura para as cremas. Para as cremas. Oh, anda que non. A ver, tampouco podemos caer e meter todo o que temos aí con un... Bueno, ¿no? Nin malo. Nin malo, claro. Se non usaba crema, oiches. Claro. Des... No, pero é verdade, cando se pon un pouquinho mustio dun lado, chico, cortas ese cachinho e aproveita.
moita da peza. Sí, o que non se pode tirar. Claro, eu fago as cremas de verduras. E o que diste na verdura, por exemplo, que resulta que a mazá está perfecta por todos os lados, menos un cuarto que ten aí, sí, que está total machucado e tal. Eu na tiro, Non, eu na tiro. Espera. E agora podes este tamén. Agora vamos a picar isto. A ver, eso necesito unha brochinha, non? Unha brochinha, a teño aquí. Espera. E vas a pintar aí todo iso, vale? Chuchuchuchu. E a torrada dos dous lados tamén? A torrada dos dous lados, sí. Sí. Aí, di ti, eu non sei. Moi ben. Eu fago que ti me dis. Listo. Listo, así en bruto. Ahora, esto si fai con manteiga tamén sabe moi ben. Isto comese solo, xa me río. Hai que prepararse. Entendes? Dalle aí unhas voltiñas. A ver. Así, ya mira, sal, para aí. Ten a pementa e agora embadurnas todo un pouquiño por aí, vale? Moi ben. Como teño este aceite? Mira, pai. A ver, digo, aí, 7, 8, home, que isto... Epe. É que, a ver, que a materia prima que temos aquí aí tá. Botas un bo pan, falle este preparadiño, madre mía, eu influmo. É listo para comer. Eu Operación Bikini xa me quedou lonxe. Bo, pero que bikini, moi ben. Bueno, eso xa tenemos tempo. Xa me quedou moi lonxe. Inda queda tu Nadal, indas de papar turrós e polvoroso e cousas dese, xa verás. Bé, al ojo. Xa verás. E algunha torta cheia de copiar. Xa churarás. Claro. Dirás, agora sí, hai que poñerse a dieta e tal. Quitando os aceites. Que... Mira, botarei máis aceite que para este. Estamos, e para iso tamén estamos esta chegou para facer ensaladas, eh? Home, tamén. Digo, botarei máis aceite ou que? Pouquinho. No, a ver, un chisquinho. Claro, tamén un pero escoita, apaña, cuño. Apaña, así, para dentro e para arriba. Eita. Eso é, apaña aí. Eso é, xa está. Piche, sí, vale. Sí, sí, madre mía. Perfecto, moi ben. As patacas, bueno, mira, voltiña, castiño. Doi a volta, perdón. Doi a voltiña un pouquinho, sí. Aí. E agora, abrímolas. As patacas, mira, veciño. Eu vou facer unha torrada de pataca. Aí non... moita prendo. E non tocamos, eh? Vou dar outra vez esta aquí. Da... Quieto. E quieto. Vale. Aceite de oliva. Para os ovillos. E dome, podes aproveitar o mesmo aceite? Sí. O que pasa é que non teño tempo. Eu teño media hora. Vosotros tedes todo o tempo do mundo na vosa casa, pero non. Non teño que inventar. A parte que fajo por outra cousa, bueno, tamén, ben, eh? O do ovo. O do ovo sabes por que o fajo? Aquí nun cazo. Queda máis recollido. Ora, que encemos o aceite, claro. Entón, ti podes facer o ovo frito e que che quede aberto, o típico ovo frito, sí. Ou se collemos, quentamos moito o aceite, inclinamos, o ovo vai quedar un poquinho máis recollido. Entón, a clara vai quedar, temos a garantía de que vai quedar claro máis líquida. Sabes? Truquiños. Truquiños, ese pode ser un xuanqui consello. Un xuanqui consello. Un xuanqui consello, sí, claro, señor. Que sí, Juan Cobeci consello. Ala, xa estou. Ala, que pasa? Ahora, vente, que vamos ao forno. Non. Vente ao forno, conmigo, espera. Vou baixar aquí un pouco. Esas pataquiñas. Estas patacas xa temos, mira, xa temos a tosta lista. Fanse enseguida. As patacas, pensade. Tan fininhas. Tan fininhas. Sí, sí. Cheja o calor, ven comigo. Aí, vamos aló. Espera, temos que esperar por Alex, que está aquí vendo atrás. En outros programas disimula, nosotros somos directos. A ver. Non te caimes. Aí vai, no. Ale, moi ben. Canto lle falta isto para volver? Hago... vale, eu penso que está a 180, eu penso que 12 minutos ou así. Bueno, da cara ainda me dá tempo de ir a casa e volver. Veña, vai, anda. Toco o foco por aí adiante, xa nos veremos logo máis tarde. Non tardes moito máis que teño as patacas xa lista, eh? Xa tes todo, mira, pa aí. Vale, pois veña. Xa teño aquí lista. Veña ahora. Ale, veciña. Veña unha aperta. Aí vai, tremenda. Tremenda, veciña. Quieto e aí vai. Escumadeira. Tempo real, eh? E torta. Escoamos aí un pouquiño. E vai. Aí está. E aí está. Vale, parece aquí máis torrado. Están fritas, eh?
están exactamente igual. Collo máis calor ali porque estaba aí máis a... Pero exactamente igual. Reservamos o aceite, por suposto, nin de broma. Tiramos este aceitinho, nin de broma. Un giso para outras patacas, para frixir un bisté, para facer e tal. E o do ovo, igual que musa ter conta del, de que non... E aquí deixamos este aceite quentinho que vai ir cos cogumelos. Xa veredes. Mira, aquí os ovos. Vale. Para os cogumelos, collemos alliño e perexil. Non vos compliquedes máis a vida para esta virguería, por favor. E o mellor xeito. Un allo, neste caso van en liscos. Vosotros queredes que desaparezca, vale, machucadeo. Eu, neste caso, quero comelo. Quero comer o allo. Ese lisco de allo, apetéceme que este no meu padal. Entón, aí depende de vosotros. Queredes picalo. Tedes o machucador de allos tamén na casa e queredes usalo e así desaparece todo totalmente. Vale, de acordo. Moi ben. Por lo tanto, si queremos en liscos, ahí va. Vale. Ven. Quente. 8 e 9. Non os vou a botar aún. Os teño limpos. Como se limpan? Un pano. Un paniño. Ou... collemos e vamos quitando todas as sariñas, vale? Eu teño a Luisa aí que é un crack. E xa me dixo, xa estes completamente listos, compañeiro. Xa podes tirar na tixola con eles. Vale? E van así, en eses anacos. E os outros vou facer un guiso con eles. Vou facer a mitad destes, pero os outros van para un guisiño. Vale. E veña. E veña. Mirad a tixola como a temos. Aí está. Aí está. E os allos. Un chisquiño máis. Un chisquiño máis de aceite. Aí está, quieto. Disfruto con estas cousiñas. Como non vamos a agradecer, por favor? Como non vamos a agradecer? Claro que sí. Listo, listo, nada máis, quietos. Reservamos. Retiramos a un pratiño. Eso é. Aí os temos. Teño aquí un salvamantéis. E isto retiramos. Fora. Ovos. Uf. Agora xa me atopo mellor. E que cando vexo isto así... Ai, que non podo, eh? Teño que recollelo. É demasiada grasa por aquí tirada e non me gusta. Así que, sinto moito, pero vou perder este pouquinho de tempo. Atopome moitísimo mellor. Teño meu colega Pablo, que me di, atopome mal, levádome un bar. É tremendo. Que mal atopo, levádome un bar.
É tremendo, pois eu, a mí pásame con isto, non podo, Non podo, vale? Ben, e temos este aceitinho, que penso que xa o temos. E aí vai, un ovinho. Así que quero que quede recollidinho, quieto, que me quede recollido. Chisquiño dun ollo, non? Montamos o prato e listo para comer. Agora, compañeiros. Apetécenos comer os níscaros con todo o seu sabor. Cociñamos a pataca en palla e friximos en aceite de oliva. Baleiramos o aceite, incorporamos os allos e os níscaros e salteamos a lume forte durante 3 minutos. Friximos os ovos inclinando lixeiramente o cazo para que queden ben recollidos. Enfornamos unha rebanda de pan cun chisco de allo, un pouco de aceite e as especias que máis nos gustan. Empratamos cuns liscos de trufa negra e listo para comer. Pratazo. Eu incorporaría un par de ariños de guindilla e picante, polo medio, agora, por aquí. E xa está. Eso é opcional. Pois mirad o que fixo Isa. Que fixo esta cudia, todo por dentro. Mirade por aí todo o queixo. A ver, non me digades un anaquiño de pan, De pan galego, mirade que presencia. Que un altar. Non teño máis que decir. E que ahora me estou pensando en papar. Nada máis, meterlle cañas os ovos que quedaron así recollidos. Si que interesante o truco ese, A mí me gusta moito, porque quedo a clara de ovo. Aí non se che pasa nunca. Porque cando calle a clara, a xema queda recollida e sempre vai vos quedar líquida. Sempre. E non outro xeito que inclinar un poquinho o cazo, meter aí e listo para comer. Bueno, un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao. Yum.